Economics, spin-off da Universidade de Santiago de Compostela na Galiza. Boa tarde a todos. Moitísimas gracias pola invitación. Creo que xa se ve a miña presentación, non? Como imos xa moi xustos de tempo, sobrepasando o tempo, intentarei ser o máis breve posible, dar un pouco de os trazos máis importantes da análise que fixemos dos fluxos turísticos. Non entrarei moito na parte de metodoloxía detalladamente. Entón, o obxectivo do traballo foi a análise dos fluxos turísticos, tanto da parte de demanda como da oferta, da reserva da biosfera transfronteriza Xerés, así como un pouco unha aproximación ao seu impacto económico e ás potencialidades da reserva. A análise forma parte das accións do proxecto Xerés dinámico dentro do programa europeo Interreg. Entón, a principal dificultade que tivemos para facer este análise é o problema de que non hai unha única fonte polo cal podamos estimar os fluxos turísticos. As fontes non son homoxéneas e, como veremos, miden distintas cousas, entón, para cada aspecto tivemos que ir complementando unha e outra fontes para ter unha aproximación ao volumen. Entón, aquí, que vemos que hai moitísimos datos, vou vos explicar un pouquiño simplemente que estes serían os datos de agosto 2018, cando falamos de fontes oficiais. Despois temos tamén datos de antenas móviles, que serían xaneiro, agosto e Semana Santa do 2019. Como o traballo se fixo, se rematou a finais do ano pasado, en aquel momento non había fontes oficiais para o 2019 e os datos das antenas e unha enquisa propia fixéronse en 2019, por iso ese desbalance de datos. Entón, os primeiros datos que poño, que son de Portas, que en realidad son anuais, en realidade o que quero decir aquí é que os datos de Portas non son neste momento moi fiables para analizar os fluxos turísticos en ningún dos concellos. Unha, porque neste momento, sobre todo na parte galega, estes 5.000, as Portas aínda eran de moi recente creación, co cual o rexistro aínda era pequeno. Despois, moita da xente que vai ás Portas non vai á reserva e viceversa. E no lado portugués o que me dei conta é que moito desta parte depende de onde este colocada a porta. É un pouco no de galego, o que pasa que o galego non hai suficiente tempo, o sea, non levan suficientemente tempo para decir. Por iso, por exemplo, en Montalegre é moi baixo o número, pero é porque a porta tamén está moi lonxe do que é o parque en sí. Despois, en Terras do Bouro tamén, a pesar que está no corazón do parque, todo o mundo é a parte que coñece do parque. Por iso os visitantes non coincide co resto de fontes. Despois, o que presento é a capacidade aloxativa de aloxamento de cada un dos concellos. Aquí vemos que Terras do Bouro, con moitísima diferencia, igual que no resto de variables, son os que máis reciben, son os que máis capacidade teñen e os que máis visitas reciben. Isto sería en agosto. As visitas oficiais aquí sería tamén para agosto de 2018, serían visitantes, non pernoctacións, co cual tamén a duración media é distinta, e outra vez temos Terras do Bouro. Que pasa con estes datos? Estes datos, ahora mesmo, os de visitas oficiais, tanto do Instituto do INE portugués como o IGE galego. Na parte galego, como son concellos moito máis pequenos, hai moitísimo máis problema para ter datos. Na parte portuguesa temos moito máis datos, hai unha serie temporal, etc., a cual despois veremos a estacionalidade, pero neste caso cabe destacar que os datos de visitas oficiais son aqueles datos que veñen a partir dos aloxamentos. Entón, aquí non teríamos excursionismo, aquí non teríamos aquela xente que visita familiares. Hai moitos casos tamén na parte portuguesa, en Montalegre, moita xente que en verán ven, por exemplo, de Francia ou de outros países que se quedan un longo período e están no parque. Entón, por iso recorrimos á parte de antenas móviles.
Que pasa en antenas móviles? Antenas móviles, aquí teríamos os visitantes sin excursionismo. O problema está que cando temos unha observación de antenas móviles, realmente non sabemos se a motivación desa persona que non estaba no concello establemente ten realmente unha motivación turística. Entonces, desde este punto de vista, estamos sobreestimando o número, digámoslo así. Un pouco para facer o axuste, intentamos quitar todas aquelas persoas que pasaban menos de 2 horas, asumindo que se fai unha pequena ruta ou unha pequena visita, levaría polo menos máis de 2 horas. E despois, para a parte galega, que tamén son moito máis pequenas, isto fixemos unha estimación da parte portuguesa, porque non conseguiron darnos os datos con este axuste. Entón, fixemos como a caída que en media se producía en Galicia, co cual non é o dato preciso. Tamén intentamos quitar aquelas persoas que comutan todos os días, que están traballando neses concellos e viven fora, etc. Só dicir eso, que o axuste foi moi complicado. O que si vemos é a través das antenas, que das visitas que despois en outra na enquisa que fixéramos nós en agosto, é que o porcentaxe de excursionismo é moi alto. Claro, por ser un parque natural, por definición. Tende a ser entre o 50 e o 70% para todos os concellos. Nestes datos son os datos de visitas que recibe todo o concello, non sabemos se chegan ao parque ou non. O que fixemos para poder facer unha aproximación a través do web scrapping é ver a distancia que están a maioría dos aloxamentos de cara ao propio parque, para ver se estaban nunha distancia que se poidera facer no mesmo día, para ver se esa xente tiña interés realmente en ir ao parque ou estaban visitando outras partes do concello. Nese caso, a porcentaxe é moito máis alta para os municipios portugueses, por eso manteñen un porcentaxe moito máis alto de turismo, que no caso galego, que hai poucos aloxamentos, están lonxe da reserva. Entón, este sería como un pouco, a non ter un número exacto, sería como o mínimo e o máximo de evolución de volumen de visitantes para o mes de agosto no 2019. Como vemos, é moi alto, pero a variación. Pero o importante é que todas as fontes coinciden cas mesmas características do turismo. Unha é a alta estacionalidade para todos os concellos, incluídos os da parte galega. Aquí vemos os picos que se producen en agosto. Vemos tamén que hai un alto excursionismo, que este sería tamén para a parte de agosto. Pode ser máis alto incluso noutros períodos do tempo. Despois, en moitos dos concellos, temos tamén un dato non despreciable de xente que pernocta en casa de familiares e que por eso coñece a reserva. Todos estes datos están feitos dunha enquisa que foi feita no interior da reserva, co cual todo o mundo realmente visitaba a reserva. O que temos claro tamén, sabémolo non só xa a experiencia o demostra, que hai unha alta concentración na parte portuguesa. A parte do Parque Portugués e Parque Nacional, moito máis coñecido que a parte galega, e os visitantes tamén tenden a concentrarse na parte portuguesa, en particular en Terras do Douro. E iso é unha cousa moi importante de saber e de analizar, porque iso nesta parte nesta parte onde hai tan alta concentración pode ter consecuencias negativas para a propia reserva da biosfera e incluso para a sostenibilidade do propio turismo, porque se viu un pouco saturada esa parte. Entón, calculamos un índice de saturación tendo en conta a estancia media que tiñan os turistas, a área e a carga anual. Isto, se o facemos para o mes de agosto, sería incluso moito máis intenso, digámoslo así. Como vemos, a capacidade de carga está
moito máis saturada en Terras do Bouro. Vemos tamén unha parte importante Arcos de Valdevés, Melgaso e Ponte da Barca, mentres que temos o resto de concellos, tanto Monte Alegre, que é moito máis grande, como o resto de municipios de Galicia, que o turismo e a intensidade é moito máis baixa. E iso é moi importante a hora do diseño e destas iniciativas que xa se están facendo, de intentar un pouco sacar parte dese turismo que está só en Terras do Bouro e distribuílo, sobre todo nun momento como este, onde a distancia é tan importante. Entón, isto realmente, como xa direi, é unha gran potencialidade da reserva, o poder facer este tipo de cousas. Falando deste turismo e de como impacta, vemos un pouco cal é o peso da hostelería. Aquí teríamos hoteles e restaurantes, porque non tiñamos datos para poder facelo independentemente, e vemos que o peso é moito máis importante, con máis do 20%, tanto en Terras de Bouro como en Lobios. Que iso non depende simplemente da parte de traballo o sea, de turismos que se recibe, da parte de empregos que crea, senón das opcións que hai tamén na zona. Por iso aquí é moi importante tamén na parte de Lobios, que é a parte que recibe máis turistas na parte galega. Tamén está entre un 10 e un 20% na parte de Ponte da Barca. Vendo un pouco máis o que sería o impacto económico tanto directo como indirecto, nesta enquisa que fixemos en agosto, que preguntamos tamén non só era o gasto medio, para un pouco ver cal é o impacto directo que se fai na área, facer unha aproximación do impacto directo que se faría na reserva. Os gastos están medidos en gasto diario a través desta enquisa, que intentou ser representativa polos concellos que forman parte de reserva. Decir que no caso de Galicia, como recibe ten unha parte moito máis pequena de reserva e recibe moitos menos turísticas, foi considerado común. Vemos que como unha única área, de cara á representatividade da mostra, me refiro, vemos que o excursionista gasta moitísimo menos, incluso en alimentación, porque o curioso é que non tenden a comprar ali a comida, senón que a maioría da xente que vai de excursión ali leva a comida da casa, entón o que compran sempre é unha parte moi pequena. Lóxicamente, os que pernoctan é moito máis alto porque xa teñen aloxamento, alimentación, etc. Tamén os que visitan a familiares, algún deles teñen certas compensacións ca familia, co cual é un gasto adicional. E despois, para calcular, estos serían os gastos totales, tanto residentes como de non residentes. Estes números sería por día e por visita, canto diñeiro se quedaría nos concellos da reserva como efecto directo. Se isto multiplicamos por as compras que teñen que se ten que facer as industrias ou restaurantes ou supermercados, etc., para satisfacer esa demanda, teríamos un efecto indirecto. Se iso lle añadimos os salarios que xenera ese impacto directo, teríamos un efecto inducido. Entón, se ese efecto directo visita día o multiplicamos por ese efecto indirecto e inducido, eses 37, case 38 euros por residente serían en realidade 91 euros por visita día. E o mismo nos residentes serían incluso un pouquiño máis alto. Aqueles que pernotan, tendo en conta a estancia media, entonces isto podería ser un efecto directo por visitante de 123 euros e de 165 para os non residentes. E nos inducidos podería chegar incluso a 300 euros, entre 300 e 400 cando estamos falando de persoas que pernoctan. Co cual, realmente, aínda que o excursionismo é unha parte moi importante, sí que este tipo de rutas que obligan a pasar tempo no camiño, a pernoctar,
fai que a parte do efecto económico que se quede no territorio sea moito máis grande, o cual é moito máis positivo. Unha vez visto isto, fixemos tamén un pouco entrevistando a expertos, mellor dito, a distintos actores sociais, un pouco cales son os problemas e as potencialidades da reserva. Había xente que traballaba con visitantes, en rutas, hotéis, restaurantes, etc. E un pouco é o que xa se veu dicindo aí, que se dicía, por exemplo, na primeira presentación, un pouco esta necesidade de ter un pouco a todos os actores sociais cando diseñamos todas as rutas, cando facemos actividades na reserva, por este feito de que os actores sociais poden ter distintos conflictos de intereses, dependendo se son xente que traballe que dependa das terras, a parte conserva ambiental, os que dependen do turismo, entonces é un pouco ter en conta esta parte de comunicación entre actores sociales e tamén entre países, que é o que se estivo intentando facer conxuntamente con este proxecto. Nas zonas de menos afluencias de visitantes, o problema é que o turismo non é considerado unha opción viable para o sector, entonces está pouco profesionalizado. Entonces, iso que fai que os visitantes non pasen tanto tempo ali, entón sigue sin ser unha opción viable e volve a estar pouco profesionalizado. Entonces, é un ciclo un pouco complicado. Donde hai moita afluencia de visitantes, como é toda a zona de Río Caldo, créase un problema ambiental, sobre todo na parte de temporada alta, tendo en conta que é moi estacional, e a veces é un problema de accesos que hai que ter en conta. As potencialidades xa as fomos vendo nestes, que neste deseño das rutas que acabamos de ver, que é o gran atractivo turístico. Estas potencialidades podrán ser explotadas ao máximo cando son proporcionadas conxuntamente. Como decía anteriormente, é moi importante para que isto sea sostible que se poida un pouco sacar desa zona que está ou que estaba, porque ahora co COVID todo é un pouco así especial, digamos, que estaba o ano pasado moi saturada, que creaba sobre todo problemas de recollida de lixo, etc., toda a zona de Portela do Home, etc., un pouco poder repartir ese turismo que daría riqueza para todos e faría que fose moito máis sustentable. Outra cousa importante neste caso é que eu creo que é unha boa época realmente para poder facer para explotar esta potencialidade, no sentido que é unha opción saudable e segura nunha época COVID, porque estamos ao aire libre e poderemos un pouco asegurar, sempre que se saia desa das rutas sempre máis establecida. Entonces, non vou facer conclusións, simplemente quería cerrar coa valoración da visita que fixeron os enquisados dentro da Reserva da Biosfera, en agosto do 2019, era un pouco tamén se había debate, pero imos moi mal de tempo, xa sei que non é o caso. O que quería destacar é que itens como a conservación paisaxística, ou a hospitalidade da xente, gastronomía, seguridade, teñen porcentaxes moi altos de excelente, non só de bos. A maioría teñen porcentaxes de bos, empezamos a ver regular cando falamos de señalización, accesos e parkings. E aquí sí que hai moitas diferencias polos distintos concellos. E despois o de limpeza falaba nesas, salen sobre todo aquí cando estamos falando das zonas máis saturadas, mentres que o resto do parque non ten ningún problema. Entonces, con isto conclúo. Moitísimas grazas pola atención e por invitarme a compartir con todos vos os resultados. Muito obrigado, Yolanda, pola túa presentación.